outra destas conversas de Aloveira Today. Se estás escoitándonos en podcast, que saibas que isto nace dunhas conversas mantidas ou vía Skype ou vía Instagram, das que logo extrae o audio e saen estes podcast que estás a escoitar. Por iso, moitas veces, pois, o son non é todo o bon que quixera un. Pídoche disculpas de antemán, por iso, sen máis paso a presentarche o que será o noso convidado de hoxe. Chámase Gabri Fuentes, é estudante de xornalismo, quere ser dobrador, actor de dobraxe, canta nun grupo de hardcore, de feito ten pendente nun futuro sacar un disco, todo isto entre moitas cousas máis, xa que é un gran conversador e falaremos con él, falaremos de todo un pouco, de comentarios que fixo en vídeos da Aloveira Today, etcétera, etcétera. Imos xa a coñecer a Gabri Fuente. Bueno, Gabri Fuentes, primeira pregunta que che vou facer, porque esta é, sí ou sí, está se convertindo nunha pregunta referente dos directos da Aloveira: gustanche os chícharos? Os chícharos, nada, non os podo ver diante. Non os podes ver diante. Non me gusta nada. Pero o verde sí. Non eres como Marcus, que dicía que el verde non come nada. No, verde levo moi mal. Eu, como dixaba a miña abuela, servillas. As servillas eu levo as mal todas. Chamades servillas nesa zona. Sí, o sea, xa, chamamos un pouco... Ela chama ya casi todo que é verde que acompaña. É dicir, o que a mí non me gusta, ela chama ya ervilla sempre. Entón, os chícharos, a xudía tampouco podo vela adiante, ou que sei... Agora os jarbanzos, as pavas, tipo de cousiñas sí que levo mellor. Que non é verde, pero bueno. Ese tipo de cousa toda, eu, dende pequeno, nunca le ben. Pero bueno. Quén é Gabri Fuentes? Contame un pouco, quén eres? É complicado iso. Pois mira, eu sou estudiante de periodismo, bueno, estudié periodismo, o grau, agora estou facendo máster e tal. A verdade non sei moi ben quen son eu tampouco, porque adícome a isto por unha routada. É dicir, eu cheguei a miña carreira por unha routada dun día. É dicir, eu quería estudar medicina ou biología. Fixo unha charlato normal, como quen o fai e tal, fixo un selectivo para biología, e cando foi o denxera isto dos oquiños de que carreira queres facer tal, dixo, pois mira, o de periodismo, andaba medio ronron na cabeza, porque sempre me gustara e tal. E dixen, bueno, poñer, total, non me van coller, porque iba sobre 12, non creo que teña moita sorte. Non me esforcei moito en selectivo, porque como biología tiña nota baixa, dixen, bueno, pa que matarse a estudiar, a sacar unha boa nota, tal, entón non estudio en carallo. E ao final, houve sorte, caeu, bueno, sorte ou desgracia, depende por onde se vexa, caeu o conto, e nada, ao principio foi un pouco complicado, a familia dicía, a ver, que andas a facer por aquí e tal, isto igual non é o máis desexable, porque son o primeiro que vai á universidade da miña familia, entón, a expectativa esa de o médico ou abogado, como que andi, non? Entón, de repente, xo realista, ala, outro poparo. Entón, ao principio foi un pouco desilusionante. Logo non, logo ben, cadreino, ben que me gustaba, e tal, que pasaba moi ben, que me buscaba algo que me enxese, que facía cousas creativas. Logo, o plan de estudio xa outra cousa distinta, como está enfocada a carreira, xa outra historia. E nada, e acabei aí. Logo, puxando un pouco, pois descubrindo outras paixóns, como o tema da dobraxe, logo a música tamén cuns amigos, e bueno, ando aí a cabalo de moitas cousas e a cabalo de nada a vez, non? Que sí, cabeza tona, non? Cabeza en queda, sí, moitas cousas. Bajo de todo, pero non bajo de nada. Pero bueno, eso, eu sempre digo que prefiro ser experto en nada e practicar moitas cousas que ser experto nunha sola e perderme o resto. Porque non che quedas piña esa, de, claro. Ay, se non xa a facer iso, tal, non sei que, sí. Sempre teñas esas piñas. Ti eres dos que crees nas etiquetas ou non che gusta etiquetarte? Que depende para que cousas. Por exemplo, eu que sei, as etiquetas son moi útiles porque cando lle pos nome a unha cousa é cando tens consciencia da súa existencia de que está aí e que é presente. Entón axuda moito a traballar con esa cousa ou a poñela en relación con outras cousas. Iso é o que máis me apaixou a min, né? Do sentido das etiquetas. Bueno, se pode chamar etiqueta, porque claro, moitas formas. Por exemplo, na música, como falábamos outro día, de Pantera e tal, que tipo de música é, que tipo de xénero, pois iso axuda tamén moito. Que che gusta, o hardcore, o trash, o tal, non sei que. Iso axuda moito a coutar e a entender moito a xente. Resulta que teño un colega na oficina, ¿no?, que lle mola moito o hardcore, o metalcore, o deathcore, e preguntoume, dixo, oi, es que te diga que grupo é, no que toca e tal, porque eu vin ese anaquiño de vídeo que puxeche e tal. A min pareceme flipante, ¿no?, porque non chego nunca a entender o que di o cantante. pero sí que é certo que rítmicamente e a nivel musical pareceme unha música brutal, o sea, moi de, o sea, méteme, sí, moita enerxía no corpo, ¿no?
aparto que o música en xeral, o core, o plan, por chamar de unha forma, porque é moi amplo, é iso mesmo, moi amplo, moi variado. Entón, podes atopar cousas que son como moi suaves, moi sutis, moi melódicas, a cousas durísimas, brutas, que nin Dios, sin melodía. É dicir, hai como un abano moi amplo que che dá moita creatividade, moita liberdade creativa. Como creador, e a hora de consumo, tens unha variedade incrible. Ti vas ao Resu e atopas unhas cousas que iso é criminal. É unha cousa que xente... Creo que é moi pechada de mente, non? Moita xente, no sentido de ai, o metal, o rock e o metal, eso, cosas de heavy, cosas moi duras. E non, non te creas, hai moita un abano moi amplo de cousas, moi, non sei, a mí particularmente encheme moito. Eu digo unha cousa, isto falábamolo con Toniño no segundo vídeo de toda esta serie de vídeos en directo e tal, eu falaba sí, con Toniño, bueno, pues falaba con Toniño e... É o capítulo último que subí en onte a iVox, ¿no? E está tamén no YouTube, é o segundo vídeo. Pois falábamos dos prexuizos, ¿no? E eu prexuizándote, eu véxote pola rúa e non digo que cantas nun grupo de cor. No, sí, xa me entendido moita xente. Que non teño pinta. Pero sí, de feito, isto é unha anécdota bastante curiosinha. Hai moitos prexuizos neste xénero tamén. Por exemplo, cando comecei os primeiros toqueteos, porque eu teño dous amigos, grandísimos amigos da infancia, non? Que son o batería e o meu colega guitarrista, que tamén é cantante. De feito, agora estamos montando un grupo pola nosa conta en galego, que queríamos dende pequenos, pero por cousas da vida, pois misturámonos e fixemos outras cousas. E o comezo de todo, cando comezamos o noso primeiro grupo, acabou virando un tributo a unha banda de hardcore británica. E a miña idea de cantar cancións en inglés de un grupo que tampouco que me de tal, e sobre todo, pasaba moito que cando facíamos as presentacións no concerto, pedíame que fixera en castelán. É unha cousa que me amolaba moito. É dicir, sentía como que estaba renunciando a unha parte de mí, non? E logo era curioso, porque cando entraba nos garitos, a peña, que había nos garitos e tal, e nos bolos, iba con tatuaxes, iba con piercings, obviamente, tal, vestía ese rollo, e eu iba... como un rapaz de 15 anos que acababa de sair, sabes? É dicir, eu seguía vestindo como nos 90, como cando era pequeno, igual. Eu vestía moi, moi neno pequeno. Entón era un pouco chocante. A xente, sabes, que non tivera ninguna tatuaxe. Sigo sin telas ainda, xa me farei aljunga cando xurda. Sin piercings e tal, colmillas jafiñas aí e tal, non sei que. Eu era o meu rollo. E poñelle que gustábame. E amolábame moito que a xente moitas veces presulgaba as bandas pola apariencia e non polo que podíamos ofrecer. Que el ojo que ofrecíamos tampoco era muy bueno. Hay que ser sincero. Pero bueno, a ver, hombre. Pero joder, ya nos puñemos ya, hombre. Dicía cho das etiquetas, porque faime graza, ¿no? Cando alguén di, pues eu son, imagínate, pues eu son millennial, eu son tal, eu son cual. Gústache utilizar ese tipo de etiquetas, etiquetas persoais, de decir, pues eu, como son millennial, ¿sabes? No, y encasillarte en ese caixón. No, nada. No, porque son muitas cousas, a ver, quero decir... Todos somos, uy, que se acaba de colgar isto, somos como moitas capas. Entón, pareceme moi reduccionista, moi simplista, nese caso, leválo solo a... É dicir, as etiquetas teñen que ser polivalentes e simultáneas. É dicir, se queremos usar as etiquetas, non ten sentido que usemos unha concretamente para definirnos a nos mesmos ou acoutarnos a ese terreo como son millennial. Bueno, xa, pero millennial é un termo extremadamente amplo que abarga moitas cousas. Entón, non son fan. Tamén me pasa... E isto é máis peliagudo, pero ideolóxicamente, por exemplo, ideolóxicamente tivo unha viraxe enorme, é dicir, eu pasaba de cando era moi novo a ter etiquetas moi claras e tal, e gustarme que a xente se definise políticamente, sí. E que tivese un compromiso moi claro, moi tal, e agora non, agora todo o contrario, agora son máis de, bueno, dependendo en que sentidos, en que puntos, sabes, non me gustan as etiquetas moi pechadas, porque todo varía moito, todo cambia, todo flúe, todo moi heráclito, todo, non sei, non son moi fan eu de ese pecho. Que lle pasa a sociedade actual que tende sempre a querer dicotomizarse, a querer crear un blanco e un negro, sabes, todo o tempo, crear dous bandos opostos, sempre, nunca crear unha escala entre medias de posibilidades? Porque a confrontación e a oposición é unha forma moi interesante de crear historias e crear relatos, sobre todo relatos nos que nos poñemos a nos mesmos como heróis. É dicir, o populismo, que eu non teño unha idea contraria ni negativa hacia o populismo como ferramenta, pero sí vexo que se inoculou na sociedade, na política, e como que iso permeou hacia todos os sentidos da vida social. É dicir, a nivel económico, a nivel redes sociais, que logo falaremos máis polo miúdo, pero sí que vemos que esa creación de grupos xera ese tipo de historias. Normalmente, o que fan esas historias é poñer en relación os individuos con outros de unha forma moi inxusta, moitas veces. Porque, claro, cando nos pertencemos a un deses grupos, gústanos moito ser os que gañen, ser os vos. Esquecemos moitas veces
que os outros grupos, as outras persoas, los outros, a visión que teñen do mundo e a idea que teñen do mundo non é malvada, é dicir, é unha cousa que me amola moito, que a xente presulga e pensa que a xente atúa de mala fé. Cando é todo o contrario, todo o mundo nesta vida, prácticamente, non dicir que todo o mundo sexa bo, pero eu son moi pensar que a xente atúa de boa fé. Cando unha persoa de extrema dereita, ou moitas delas de extrema dereita, ollo, con todos os que nos pode separar deles, apunta a certas cousas, eu creo que, sinceramente, que o digo de boa fé, porque pensa que o mellor para o seu país e a súa xente é iso. O traballo dunha persoa non é confrontala, insultala, ou tratala, negala do debate, que a veces sí é necesario, sino confrontala con ideas, con diálogo, debatindo, é o que creo. Sempre foi moi dese estilo de cousas. Non me gusta entrar no debate. Discursivamente, sí. A creación de grupos é moi interesante. A creación do populismo, dunha retórica nos contra eles, un pobo, ese tipo de ideas está moi ben a nivel político para crear historias que nos fajan puxar dun fío que nos aglutine a moita xente, a moitas maiorías sociais. Pero que ven sendo no día a día que a xente, que se ti con un curmán, te leves mal, porque a retórica partidista ou ideolóxica está tan metida no noso día a día que crea, que faga que os nosos lazos familiares se vexan resquebraxados ou se vexan mal, pareceme inxusto, sinceramente, pareceme algo malo, pero bueno, é algo malo, pero é como está. Sei que che mola moito, e molame moito a tua dialéctica, a tua forma de falar, sei que che mola moito o tema do debate. Estás en varios clubs de debate, incluso, ¿no? A raíz de seguirte... Non me metas máis, que xa teño... Estás nun só. Sí. Está no Club Debate Compostela, CDC, para os amigos, que o que pertence, máis ou menos, á Universidade de Santiago de Compostela, non? Estive na directiva este ano, de feito, era o responsable de comunicación, e coordinábamos varios torneos e tal, é unha experiencia moi guai, moi chula, tío. Non só o feito de estar na directiva, que iso, bueno, xa é un cargo aí para levar traballo, para levar... Ui, que está colgando miso. Aí, que se sí, che pon traballo... Un pouco. Pois nada, decía iso, que é moito traballo polombo, pero vale a pena moitísimo, mola moito. E logo a nivel debate, pois eu creo que xa non debía ser unha actividade para 50 ou 40 frikis da universidade, senón para todo o mundo en xeral. Tiña que popularizarse. Debía ser de obligado cumprimento, ¿no? Para todo o mundo aprender a dialectar e aprender a chegar a unha solución sin agravar os problemas, ¿no? Xusto. E sobre todo análise. É unha cousa moi guai que permite analizar. Cando se crea un debate, moita xente vai directamente ao argumento ou vai a persoa, non? Vai ao adómine moitísimo, ir a persoa, persoa, persoa. O que te permite debate é ir ás premisas. En que descansan os argumentos das persoas? Crear consensos. É unha cousa moi bonita. O primeiro que aprendes en debate académico cando entras, sobre todo na postura da introducción, o comezo de todo, o que aprendes é a definir. O máis importante dun debate, para ter un debate san, correcto, é definir, ter termos en común. Nos plantea, un equipo plantea uns termos e outro compra. Pratícase moito a empatía, ¿no? O sea, exacto. Empatizar ou tentar poñerte na parte do outro e tentar entender por que pensa como pensa, ¿no? Exacto, que ás veces é algo performance, é dicir, algo teatral, é dicir, o debate, ti ás veces tens que defender cousas que non crees, pero é curioso, porque eu entrei moitas veces a debates cunha idea e saí dicindo, son escéptico, non me vou posicionar, porque ves as dúas caras de unha forma moi clara e pesanse igual moitas veces. Non é cuestión de que tens un prexuízo ideolóxico ou que ti queiras usar unha postura prefixada. Non, vas co escepticismo da persoa que está aberto ao debate e iso. É moi bonito. Eu dicías iso de que se fomentase de forma obligatoria. Claro, o problema da obligatoriedade é que, joala, hai xente que o toma como, joder, macho, clase obligatoria de debate e tal. Entón iso igual lle quita o atractivo de que tens algo no que ti lle posa o teu tempo, a tua paixón. Eu cheguei, sí, cortase de vez en cando. Eu penso que é porque anda reestructurando aí, pero bueno, coido que está bastante ben, que está quedando ben, que non está grabando mal. Estou me vendo na miniatura. Teño unha lan, piáchesme coa lan sen cortar. Teño que ir mañán a rapa das bestas a Sabucedo. Eu cortei na outro día. Piáches ben. Fixen aí un trasquilei. Casi parecía que me estaban operando de algo, sabes? De ali todo batas, mascarillas. Mira, eu coñecinte por Adri de Benfeito. Eu coñezo Benfeito e despois coñecinte nese vídeo que fixestes como facer unha dobraxe. Sí. Como che deu por empezar a facer dobraxes cómicas? Non sei, foi tamén non teño claro en que momento dixen, pois vou facer tal.
Pero dende pequeno sempre me gustou moitísimo, moitísimo, moitísimo a dobraxe, moito, moito, moito. Eres, ti chegaxe a coller na televisión o programa El Informal? Non, non. Non, o sea, non viviche unha época dourada das dobraxes de Florentino Fernández e de Javier Capitán. Sí que teño, en plan, nocións de ver cousas en YouTube soltas, pero de velo eu, sabes, como consumidor non. Pero sí que, quero decir, sí que facía o mítico que todos facemos, de baixarlle o volume á televisión cando estás cos colegas así, e poñerte a dobrar por riba, cando, bueno, moitísimas veces. Eran moitas risas, entón, bueno, pois, empecé a darlle a iso e tal, gustábame moito, eu practicaba moito coa voz, a facer personaxes na casa, cando me aburría moito, isto parece moi psicópata, moi chungo, pero non, quero dicir, tiña tempo libre, non sabía que fazer, podía facer eu as mías historias na cabeza, empezaba a locutar, a practicar, a recitar historias, a ler en voz alta, e gustábame moito interpretar personaxes que olía, facer cambios de voz, tal. Entón, bueno, pues unha cousa vai levando a outra, tal, e ao final, pues iso, aí ando a facer un pouco o parvo, porque realmente tampouco é que me dedica iso, pero bueno. Moita graza cando fago algún vídeo destes, no, que teño que entonar, teño que non falo como falo agora contigo, porque agora estou falando contigo como se estuviéramos sentados nun bar. Pero cando fago un vídeo e poño este ton, sabes, máis sí, como radiofónico, máis televisivo, máis tirando un pouquiño a locución, no? Fíxome gracia porque claro, cando eu gravo este vídeo que se dixen das 50 do YouTube, eu estou arriba nunha habitación e a miña muller está abaixo no salón vendo unha serie baixinha para non meterme, no, e tal. Estuven, a grabación total foron uns 52 minutos, unha cousa así, o sea, proba erro, hasta que cheguei. Incluso tiven que repetir as 12 últimas porque non tiña grabando a cámara, o sea, cousas moi... As 12 da noite, sabes, unhas ganas tolas de gravar. O caso é que cando chego abaixo, dime, Lucía... Non me gusta o ton ese que pos para falar nos vídeos. Claro, porque non lle soa natural, pero logo iso queda de maravilla. A min gustoume moito o vídeo, fixéchelo moi ben. A nivel comunicativo, a min, é dicir, o ritmo, dixenche de feito. Que a min interésame moito, nos meus vídeos en xeral, interésame moito o ritmo, moito máis que a calidade final do produto. Sí. Interésame que en ningún momento te aburras no vídeo, que non sexa... Sabes, vexo moitos vídeos que son moi bonitos, que están moi ben feitos, pero non deixan de ser unha música con imaxes sin nada, non me aporta nada máis. Entón, ao final, doume conta que estou vendo ese vídeo por compromiso, ou mellor, porque me cae ben a persoa que o fai, ou por algo, e o que me están dando ganas é de quitalo. Cando eu valoro moito máis, pois un vídeo que ten, pam, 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 que vai nun ritmo, sabes, e que non che deixa... A alguén que é como a min, que lle gusta, que é curioso, que lle gusta ver cousas, que tal, non che deixa parar, sabes? Tes eses 20 segundos como moito de relax musical e volve información. E outros 10, 15 segundos e volve información. Porque é que senón, eu considero, o primeiro que ten que poder pasar é que eu vexa o vídeo máis dunha vez. Porque editando, sempre, sabes, sempre vou, sempre teño que velo, velo, velo. E sorprendínme estes días, estas entrevistas, no, en moitos casos, para axustar o final, no, para que quede ben o final, coa musiquiña entrando, tal, non sei que, vendo os finais completos, pois ao mellor 5, 6, 7 veces dunha mesma entrevista. Claro. Sabes? E con unha sonrisa na boca, eu dicindo, Dios, que ben queda, e Dios, que ben queda. É moi gratificante. Claro, teme que gustar a min. Entón, en canto me guste a min, eu poño. E se hai alguén como a min, pois gustará. E se non, non. Claro. Non, pero sí que é certo que o ritmo é moi importante. Eu tamén son fan de cando unha historia ten algo que te atrae moito, que é moi atrapante. Ás veces, en que vai un pouco lento non pasa nada, pero claro, ten que ter ese factor de ser unha historia que te agarra e non te solta até o último segundo. Claro, ten que ser unha historia... Pues, iso en YouTube, Claro, ten que ser unha historia, pues, por exemplo, imagínate, pues, un vello contándoche de cando veo unha visión. Pois deixa lo que fale e deixaslle todos os seus vacíos, deixaslos, porque é unha persoa que está acostumbrada a contar historias, ¿no? a contar contos. Entón, telo que deixar con todas as súas pausas, porque é parte da historia, ¿no? E baixei, estaba ali, e viña pa min, eses sí. Se os cortas, perde a maxia, ¿no? A historia. Pero si ti, claro, depende o que estés narrando. Si ti o que estás facendo unha lista de 50 canles e queres que ese sea dinámica, tens que meter
Machete, o sea, ten que ser tixeira, pero todo o tempo, e cambios de música constantes, e, bueno, non vai ser, eso foi, foi un show. O caso, tiña aquí apuntado unha pregunta, tiña apuntada por final, pero vou xa facer agora, porque ten que ver co tema de que imos falar agora, que é da lingua, da nosa lingua, en redes sociais, sexa YouTube, sexa Twitter, sexa Facebook, sexa o que sexa, non? Sexa Instagram, ou incluso TikTok. Que foi primeiro? A falla de contidos en galego que provocou que ninguén buscase ou a falla de búsquedas en galego que provocaron que non se xerasen contidos? Esa pregunta tamén me fago eu. Talmente. Esa pregunta tamén me fago eu. Pois, a resposta eu creo que nunca saberemos o 100%, pero podo aventurarche e creo que agora mesmo a miña idea é que ambas as dúas cousas simultaneamente por desgraza para a lingua galega, sinceramente. Creo que hai moi pouca pedagoxía dende o ámbito social e tamén educativo por fomentar o uso da lingua galega, o consumo de lingua galega, e por outra banda, tamén hai unha falta de pedagoxía por animar a xente que ten inquietude por crear, por facelo en lingua galega. Sendo obxectivos, e isto pode sonar fatal e todo o que queiras, a lingua castelá é moito máis rendible a hora de emprender algún proxecto comunicativo. É así, é algo obxectivo porque a audiencia que hai é numéricamente maior, é certamente, pero que cando falamos de creación de contidos en galego, non hai un factor só numérico, número, non hai cifras só, temos como un compromiso. Hai un traballo detrás da persoa na que ten que facer unha aposta clara. Unha aposta clara non só pola lingua, sino tamén pola propia identidade, polo seu propio patrimonio, porque para mí, unha dos grandes problemas, é algo que fun mudando recentemente, é o problema de creer que a lingua é o único patrimonio que existe en Galicia e de Galicia. É dicir, a lingua é unha ferramenta comunicativa, é parte do que somos, defínenos, comunicámonos con ela, é moi importante, pero non é o único que existe en Galicia. Entón, deberíamos, como falamos outro día, que o galego comeza a ser unha ferramenta para falar de outras cousas, non? Falar en galego, pero non falar do galego só. Aí vai, aí vai. Ir evolucionando un pouquiño, non? E a creación de contidos en internet, afondando nesta cuestión que me planteas, que me propós, perdón, o galego ten que servir para iso. Eu creo que a xente aínda non está afeita. De feito, vou meterme nunha camisa de once varas, veña, vou soltar un... Cuidado, porque xa che adianto que máis adiante... Nestes directos imos ter a... Teño aquí apuntado o nome. Imos ter a Mon... vamos a ver. A coordinadora do proxecto Youtubeiros e tamén o presidente da mesa, a Marcos Maceiras. Bueno, non creo que... Imos deixar algunha pregunta tamén. Desta conversación o mellor sae algunha pregunta. Pode ser. O que ia comentar, que igual é un pouco molesto, é un tema que está moi de actualidade, é co que eu mudei moito. Eu... Fai un ano e pico puxera un chío en Twitter que tivera moita unha rebuldaria importante, tivera dúcias e dúcias de comentarios negativos, por suposto. E perdí un montón de seguidores por un comentario que fixen negativo cara ao galego internacional, non? Porque dicía, chamámoslle galego... A ver, o chío tiña a súa retranca. Chamámoslle galego internacional porque chamarlle portugués quedaba mal, algo así. Claro, tiña ese prexuizo moi afincado. E estes últimos meses fun evolucionando moito e cambiei radicalmente de pensar. É unha cousa que vai relacionado con isto, é o tema do portugués, por exemplo. É dicir, por que creo, cando falamos do tema de tender pontes, é que o galego, moita xente, a postura que ten, por exemplo, en galego, que ten a gal e tal, é que o reintegracionismo, o galego internacional, é unha vía para, por exemplo, nas redes sociais, chegar a maiores audiencias. E un pouco deixar de lado o problema de que non uso castelán, entón perdo a audiencia. Bueno, co portugués, a idea, co galego internacional, a idea sería espallarnos, non? Poder comunicarnos con máis xente. Claro, eivas que lle vexo a isto, que non problemas, unha pequena eiva. A nosa forma de socialización e a nosa forma, co sistema no que nos movemos habitualmente no consumo de contidos, por sorte ou por desgraza, pero as cousas son así, móvese en castelán. E non só en castelán, sino que se move con cales e referentes en lingua castelá. É habitual, normal. As televisións están en castelán, os libros están en castelán, sí. A maior dos estímulos culturais están en castelán. Entón, o que acontece cando queremos implementar este tipo de iniciativas nas que a lingua galega ven atravesada por o vector da lusofonía é que nos vemos orfos. É dicir, eu se lle pregunto a calquera persoa que consuma YouTube habitualmente se ve algún youtuber brasileiro portugués, o máis probable que me diga que non coñeza ningún, cando hai algúns que son boísimos, con millóns e millóns de seguidores, pero non chegas a eles. Por qué? Porque estás afeito a socializar e a consumir e tal. E do mesmo xeito que estás afeito a consumir, a hora de crear e a hora de buscar esas audiencias, estás perdido ou perdida.
É dicir, non das a topar. Aparte, a min pasame unha cousa, a min refirme, a min pasame unha cousa con isto que se me estaba ocurrindo agora, ¿no? Que tamén, claro, se si nos imos á lusofonía, non estamos renunciando un pouco a toda a comunidade castelán falante que entende o galego normal, o galego que non sei como chamarlle o non lusófono, o outro galego, vale? É que, por, o galego por, da RAC, a xente que entende... Lusófono. Claro. O galego implícitamente lusófono. Vale, pois a xente que entende o galego pero non o fala, vale? A gran maioría de Galicia, por desgraza, estamos renunciando a eles. O sea, se si eu tiro cara a lusofonía, empezo a usar a xota, empezo a usar a cedilla, empezo a rematar moitas palabras en M, e vou cara a lusofonía, si sí, é certo que me abro a Portugal, a Brasil, a máis comunidades lusofalantes, pero estou renunciando aos meus veciños. Xa, é que aí están as dúas cousas. Volvemos ao de antes. Está a idea de que con ese galego portugués en vez de galego castelán, a vez estás facendo un compromiso non cos números, sino tamén coa tua identidade histórica, con esa grafía que non se máis tradicional. Bueno, xa sabes o debate que hai ao respecto disto. Que, do que non teño unha postura 100% fixada, pero que sí que entendo ambas as dúas posturas. Volvemos ao debate outra vez, a entender as dúas caras da moeda. O tema de facer un galego... Normal. A nivel oral, por exemplo, YouTube non hai problema, porque a nivel oral non hai mudanzas. No galego ti escoitas, o que sei, a Maragoto ou a John Amil falar en galego, non notas ninguna diferenza substancial de como pode falalo Víctor Freixanes, por exemplo, ou alguén así, desa, bueno, da RAC, non? Entón, creo que non é realmente un problema nese sentido. O problema é o feito de facer real a idea en sí, o concepto do reintegracionismo, de facernos de encontrarnos de novo con esas comunidades lusófonas. Aí sí que vexo máis complexidade, non? E vexo un aporte, unha ponte interesante, pero de valentes, e de persoas coas ideas moi claras, sobre todo, cunha formación importante, porque, ollo, nese caso, a mí pareceme de valentes, porque tens que ter pues, un control da grafía, desas audiencias, é complexo. Con todo, pese a todo este escenario desolador que acabamos de pintar entre os dous en cero coma, creo que hai que seguir apostando por consumir e por crear en lingua galega. É que creo que hai de traballarse nese sentido. Coidas que non está desacertada Eva Patiño cando di que o mellor o que houbera que facer é unha aposta dos pequenos comunicadores en galego, dos pequenos produtores e os pequenos comerciantes polos pequenos comunicadores en galego para chegar a máis xente en Galicia en vez de apostar por influencers de Cuenca ou de Barcelona, que sí, que lles dá moita máis visibilidade a nivel internacional, pero esa visibilidade non renta. Non, totalmente de acordo. Estou totalmente de acordo. Que pasa? Que volvemos ao mesmo. Como estamos tan imbuídos no ecosistema castelán, moita xente ten máis coñece máis, obviamente, que el, por lóxica, máis xente coñece el Rubius, que xente que coñece a aquele, ou te coñece a ti, ou coñece, o que sei, a outro mar. A mil pouca, xa te digo. Bueno, ollo, tens a túa fanbase aí grande, tamén hai que dicilo. Entón, jová, é normal que as empresas tiren o que, o seguro. Que pasa? Que ás veces os números, e volvemos ao mesmo, sinto ser pesado, non son todo. Ás veces está ben coller a unha persoa que ten moita audiencia, porque che arrastra moita xente, malo será que alguén non chegue o teu produto ou o teu servizo. O problema fundamental... Ui, colgouseme aquí. Vale. O problema fundamental, ou a clave fundamental, está en atopar alguén que conecte directamente con esa xente. Se ti fas unha campaña con Rodrigo Vázquez, o máis probable é que moita xente que consume produtos en lingua galega ou tal... Galego, Rodrigo Vázquez é unha persoa que conecta... Para mí, encántame. Porque é un tío que conecta moitas xeracións. É o tío afable que lle caben as avós, pero tamén lle caben a xente nova, porque tirías tomar unhas cañas... Está na TVG, pero a vez velo como unha persoa nova que é máis versátil, non está ancorada en formatos televisivos que igual asociamos a cousas máis bellas ou máis, sabes? Está acabado sí. De moitas cousas, é unha persoa moi, moi atractiva nese sentido, a nivel comunicativo. Eu creo que unha persoa que sería interesante apostar por ela, por exemplo, en ese sentido, bueno, imos a xente de YouTube e tal, tamén é interesante traballar por eles. Que pasa? Que son pouco coñecidos. Entón, claro, volvemos ao mesmo. Tiramos deste tipo de influencers para coñecer e que se coñezan, crear pequenos referentes, bueno, referentes entre comillas, e que a xente os coñeza, creamos o noso propio ecosistema por fin de referencias, de influencia, de influentes, de comunicación en lingua galega,
ou ímonos deixando xa irán aparecendo cando a xente os siga, ui, perdón que hai ruidos aí, cando a xente os siga e cando comenzaremos a empregar. Eu creo que non, que hai que apostar por eles pouco a pouco, pero bueno, ten que ir a... Eu personalmente moloume moito esta idea de Eva, porque sí que é certo que o quizáis o Café Bar Carlos debería de apostar máis por, imagínate, pois se é de Carballo, por Eva, que por el Rubius, entendes? Que pagarlle unha millonada e o mismo nos leva pois a isto que dicía José de Turbegal outro día, que esas xa tedes en YouTube tamén, Pavela, que dicía que se Feijó, por exemplo, a Xunta, ¿no? Non podemos falar de política nesta cale. Se a Xunta collera todo... No, digo, si... No, tranquilo, tranquilo. Mira Jasper tamén por aquí. Dicía eu que... O sea, dicía José de Turbegal que si os cartos que lle deron no seu día Enrique Iglesias os colleran en pequenas cantidades, ellos repartiran a todos os creadores de YouTube, a todos os tuiteiros en galego, a todos os... lles deran unha pequena tal e, señores, vamos a poñer de moda isto. Ao final funcionaría. Sí. Tería sí, moita, tú... seguramente tería moita máis repercusión que totalmente. O que tivo a canción de Enrique Iglesias, por totalmente. Ser Enrique Iglesias. Sí, sí, é que estou completamente a favor. De feito, iso vese moito nos festivais de música. O Son do Camiño, por exemplo, pareceme moi interesante traer a grandes artistas internacionais, pero creo que había marxe, visto o presuposto tan bestial e a xente que trouxeron, para promover máis bandas galegas e máis xente galega. Sobre todo por darlle proxección cara a outros públicos. Non é outra cousa. É que a xente ten ese prexuizo de que, como está en galego, pero fora de Galicia non o van a consumir. Xa, a Rammstein tampouco contaban con consumir a fora de Alemania porque está en alemán. É que me contas. Claro. E mira como petan. E aí estaba Modo Res. Pero non triunfou... Non foi Héroes del Silencio número un en Alemania. É que aí estamos. Onde está... Onde estaba Bunbury cantando en alemán? Cando o biche ti? Eu non o vi nunca. Eu tampouco, pero... Pode ser que mal porro, o mellor, sabes? Pues... Pero estamos niso, que hoxendía, cos facilidades que temos para aprender linguas ou para saber linguas, quer dicir, é algo que enriquece, nunca que resta. Non debería ser algo que reste. E vamos, por exemplo, imos tamén ao Resu, por exemplo. O Resu ten outro dos Resurrection Fest, tamén debería apostar por máis bandas en lingua galega. Non sei por que non o fan, sinceramente. Mira, un exemplo claro de Eu que... Eu penso que é por economía. Por? Por economía. Por, sí, claro. Sinceramente claro. É por números de balances de cartos. O sea, claro, eles gañan máis traendo a bandas nacionais que traendo a bandas galegas. Claro, sí, no, sí, sí, entendo, pero... É un pouco que dicía Lucía Vega tamén dos cartaces de actuacións de humoristas, ¿no? Vende moito máis traer humoristas homes que poñer todo humoristas mulleres. Non é o mesmo, non se encha a sala igual. Entón, os promotores non apostan por iso porque os promotores, como lle dicía eu a Lucía, teñen o vicio de comer tres veces o día, seguramente teñan familia que tamén ten vicio ese de comer tres veces no día, entón, o que queren é gañar cartas. Alimentan o sistema que é malo, que se sustenta en algo malo, no prexuicio, sí. O final é unha bola. É unha roda que come todo. Pero, no fondo, eu iba a poñer un exemplo, claro, no que eu creo que se demostra que se poden crear esas audiencias. Se imos a OT, Operación Triunfo, para min é un fenómeno mainstream, metal, todo o que queiras, pero... consegue crear audiencias moi interesantes. Nos últimos anos foron moitos cataláns, foi Sabela, por exemplo. Sabela creou en boa medida fora de Galicia xente que comezou a ter interese pola música en galego. Eu que sei, o Alfred este, máis que non escuito, pero eu máis o Miki e tal, cantando en catalán, tamén tiveron, sabes, unha oportunidade de crear esa audiencia. É dicir, a clave está en aproveitar os escenarios que se nos dan para expoñer produtos de calidade. E que a lingua nunca é un problema. É dicir, a xente se quer entender, se empatiza con esa canción. Cantas veces escuitamos cancións en inglés que non entendíamos nada, cando éramos cativos e nos chegaban aí, ou que aínda hoxendía, que non entendes unha canción ao 100%, e chegache, e consúmela unha e outra vez, e unha e outra vez, e non ten ni idea do que di, pero estás aí, veña, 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 veña. Cando crees que chegará o próximo Andrés do Barro? O próximo Andrés do Barro. Refírome, por si alguén non sabe dos que está desvendo isto, no, sí. Cando chegará o próximo número 1 en galego a Radio Fórmula Nacional?
Pois non te sabería dicir, Se ve que chega en algún momento. Claro, é que eu estou máis con que non vai chegar nunca, pero máis non pa tanto pola lingua, senón polos xéneros e polo que vivimos nun sistema no que consumimos moito a nivel global, é dicir, consumimos moitos artistas de fora e artistas que replican contidos de fora e non sei, creo que tiramos máis o grande, non? Como que se retroalimenta moito esas grandes artistas, entón, claro, é máis complicado que un artista galego repunte. Oye, que Berto Temazos, aí está. Que vin que últimamente no Spotify tiñan 100,000+ reproduccións en Oye Gallego, 100,000+ en Rebolando por ti. Chegou o... A non te metas creo que o de o tema de Feijó, de Poetarras, chegou a 500,000 reproduccións, aí nada. E o tes. E as cancións de Nao tamén teñen o seu impacto, son moi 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 coñecidas. Quero dicir, hai marxe de consumo fora de Galicia? E por xente de fora? Claro que o hai. Pasa que é complexo atopalo, sobre todo porque se move pois, en escenarios... Bueno, a ver, hai que dicir unha cousa, porque aquí estamos nos enchendo a boca falando de fora de Galicia, e no mundo tamén, porque eu lembro estar unha vez, estuvemos en Santo Domingo, e coincidimos coa xira sudamericana de Chenoa. Carai. E a xira sudamericana de Chenoa, que de repente aquí, a quen este escoitando, pode lle sonar que, bueno, que estaba enchendo un estadio, era nun pafeto, un tipo tocando a guitarra e Chenoa cantando nunha silla. Non había máis de 30 personas ali. Pero era unha parada. Santo Domingo poñía, na xira de Chenoa poñía Santo Domingo. E diste, imaginas Santo Domingo como que Chenoa vai ir ali, o estadio de Santo Domingo, sabes? Un tal, e eran 30 e pico persoas vendo a nupa. Entón non sei que flipar tanto, o sea, que nese plan xa tocaron os heredeiros en Londres, e xuntaron moita máis xente. Ou en Suiza, e xuntaron moita máis xente. Digo os heredeiros porque é o que me ven á cabeza, no, pero haberá mil grupos que tocaron fora de Galicia. Sí, sin ir máis longe, pois todos os que tocan en Lorián e que enchen un estadio. No Festival Intercéltico de Lorián, ou mesmo algunha banda de gaitas que levaran o de non sei que Pipers o de Edimburgo, non? Que diste, hostia, non sei que flipar tanto, De, buah, é que sonar fora, é que é moi difícil chegar co galego, non, mira, é que co galego vas como con outro. Claro. Sepultura, mismamente, se comía unha merda, porque o Nacho cantaba en brasileiro. Ou sabe Dios que? O tema está en que non só que a lingua non é un problema, sino que tamén a nivel cultural, indo a base, o que a raíz compre que se promova máis, é dicir, que as institucións traballen un pouco máis por promover que se cree máis, pero cando se cree, se faga, pois que se axuden as creadoras a traballar nese sentido, porque hai moi pouca axuda nese sentido, e bueno, Non me vou meter en política. No, métete, non tens problema. No. No, eu digo que a Lobeira Today sempre é unha canle branca máis que nada porque eu non podo dar opinión política. Si que podo facilitarlle a outros dala. Entón, ti opina o que queiras. Eu o que non che vou é a decir, pois que razón tens. Que razón, dalle aí duro, veña. Pero sí que é certo que quedome, o sea, eu quedaríame, no, co rollo de que do que dixemos xa, do que falamos xa en moitos directos e que ti chegache a dicir en moitos directos e en mensaxes privadas de falar máis en galego e menos do galego, no? Eu penso que ese sería, pero por outro lado venme a contrapunto a iso, que é que eu noto como creador que cada vez que fago un vídeo ou falando do galego ou que toque o galego como tema, véxase os youtubers en galego, véxase porque non vou facer un blog en galego e todas estas cousas, ten moitas máis reproduccións que o resto de vídeos nos que falo en galego de cousas mundanas. Pois vou a non sei donde, pois vou vos amosar o entroido de Laza en galego. Non, pero se falas do galego, chegas moito máis. Eu creo que iso pasa por varios factores. Primeiro, porque estamos no marco diglósico. Entón, na diglosia hai como unha batalla bastante importante e falar do galego nese sentido pois é dar a batalla de cara, non? Entón ponte directamente na trincheira e iso promocionate. Iso é o primeiro factor. O segundo factor é que cando ti faz contido
que non é sobre o galego ou sobre algo intrínsecamente galego e te vas a cousas fora, é dicir, o Androido, a xente, por desgraza, moita, tenderá a comparar con outros produtos, é dicir, por ese mesmo factor diglóxico, volvemos, é algo que atravesa todo, a xente terá a consumir antes a un youtuber de FIFA en lingua castelá que un en galego. Por qué? Porque ten unha comunidade máis grande, sube máis vídeos, porque se ten un modelo de negocio, entón ten máis calidade, o que ti queiras. Entón, como que na comparativa, neses eidos nos que a marginalidade nos beneficiaba, que neste caso non nos beneficia, pois aí perxudícanos enormemente. Eu iso penso eu, isto é unha elucuración miña, non me baseo en ninguna opinión formada en ese sentido. E logo outra cousa, que tamén somos moi... moi, gústanos moito falar de nós mesmos, é dicir, como a todo o mundo. Entón, obviamente, nos une moito, porque ainda, incluso a xente que non fala galego, cando fala de Galicia ou fala do galego, ainda que, excepto a xente esta que odia, que hai, pero sinte un sentido de pertenza, gústanos sentirnos parte de algo, sabes? Non sentirnos sós, sentirnos acompañados, sentirnos unidos a algo. E a entidade galega, aparte de ser moi bonita en si mesma, falar da lingua galega, que agora mesmo está nunha posición de opresión, permite que empaticemos moito con ela, porque é como o que se chama un efecto underdog, ir co máis infravalorado. Entón, a xente, inda que non o fale, tende a defendelo, ou tende moita dela. Bueno, é que isto son ideas, porque claro, atopámonos de todo nas redes do señor. Pero, sí. Pero é iso, entón claro, claro que nas redes, tanto en Twitter como en YouTube e tal, a min pásame, se poñe un chío sobre a lingua galega ou calquera coñecido así de tal, tendes a ter máis repercusión, ou en Instagram se faga algunha broma, agás aquelas que son así máis cuñadas sobre a actualidade e tal, se faga algo sobre o galego, ten máis proxección. Pásanos en Alerta Velutina, igual, se facemos algo sobre a actualidade política, que funciona moi ben, pero aparte disso, sobre o galego, bueno, iso tira moito máis, porque a xente empatiza... Claro, porque... moito máis. Pero ao que vou eu é... Ai, Dios, estou me escoitando a mí mesmo. Estou tenes un rollo que había en Hormiguer, chamaban era un rollo que te escoitabas 5 segundos despois. Sí. Pois estou igual, non é? Eu estou me escoitando, sabes? E non podo, e quedo así falando. Dicía que o tema este, claro, quedeime en blanco. Falábamos do rollo de cando falas do galego chegas moito máis que cando falas de outras cousas en galego, ¿no? Que non sei, é un tema que podería estar rondando ese tema todo o tempo. Todo o tempo. E non chegaríamos a unha solución. A clave disto, sí, pero... É que a clave disto está en... dai coa clave, sempre dixo a clave, unha tema que teño. O que dixo é que se non falamos nos do galego, quen vai falar do galego? Ese é o tema. Entón, por iso creo que se retroalimenta moito, porque dos poucos... En base a iso, como explicamos entón o éxito de Canles como... Agora estou. Agora sí. Digo, en base a iso, en base a todo iso, como explicamos entón o éxito de Canles como Telejaita, como en Instagram Orgullo Galego, ou cousas así? Porque precisamente, aparte de que falan moito de nós e de nós mesmos, se non falamos nós, quen vai falar? Entón, cubren ese nicho, é dicir, non teñen moita competencia en ese sentido. Porque non fan contidos de FIFA, non fan contidos de Fortnite, non fan videoblogs en aberto, é dicir, sobre cuestións que non teñen que ver con Galicia, nos que a competencia non é só temática, sino tamén lingüística. Sobre todo porque a túa audiencia pode escoller en varias linguas, e a sorte de ser plurilingüe ou bilingüe, aínda que sexa, que podes coller contidos en varias linguas, entón o que máis che meten polos ollos é o que está en castelán, entón é máis fácil que escollas. No caso de Orgullo Galego e Telejaita, acontece que fan varias cousas que para min son a clave do seu éxito. A primeira, que falan de cousas que non son comuns, propias, clichés, pero que funcionan moi ben en galego. E segundo, que fan unha linguaxe moi pouco militante. É dicir, moi pouco... A ver, é que tampouco quero ser aquí, sabes, non o digo como algo negativo, sí. Pero entendes por onde vou. Non é que fagan cuidando a lingua, ou que eu tampouco fago en cousas de Gabri, ollo, e fago a conciencia, mantente. É dicir, eu hai vídeos que digo, este paisano fala así, porque así fala a miña avoa, que acaba de chegar agora, de feito, que estou escuitando, ou como falan os veciños, non. Entón, creas iso porque a xente lle é máis común, lle é máis propio.
o identifica máis facilmente. Entón, se ti falas dunha forma moi artificial, falábamos antes, locutas, como se foras un youtuber americano, como se foras PewDiePie, aí facendo tal, pues, que PewDiePie non é norteamericano, pero, quero dicir, sí, como que... Peter aparte... Machino. Sí, xusto. É dicir, apartas un grupo de What's poboación... What's up, everybody? Everybody, claro. Aloxas moita xente, xente sobre todo que consume YouTube dunha forma pouco intensa, pero que consume, é dicir, unha gran parte da xente maior consume YouTube e consume vídeos de WhatsApp, Instagram, Twitter, sobre todo Facebook, e mira un montón de contido, moitísimo contido, os pais miran moitísimo contido, pero moitísimo en galego e tal. Que pasa? Que miran aquilo que lle é común, que o entenden, que lle fala de ti a ti, que lles conta cousas que lle interesan ou que recoñecen. Se ti lles falas sobre Fortnite, obviamente ese grupo grande de poboación maior que comeza a usar as redes dunha forma máis intensa cada vez, non lle interesan ese tipo de tópicos, sí. Entendes? Entón, bueno, é cuestión de atopar nicho, o sea, atopar ese, os casos que pos son claros exemplos de moi bo traballo de coller un nicho moi concreto e aproveitar a amplitude que podemos tirar de das pontes en como que dicíanolo Marcos, ¿no? Cando falamos con él, a verdade é que a min sacoume, o sea, puxo de unha cousa, ¿no? E decía que él, por exemplo, se adicara a facer unha receita, él sabía que tiña que tirar polo menos 20 ou 30 chistes facendo a receita, porque senón a receita non iba a funcionar. O sea, porque a xente non iba a entrar na súa canle pola receita, iba a entrar polo chiste. Sí, sí, é así. Entón, é iso. Bueno, imos cambiar de tercio e imos falar agora de que é isto de alerta velutina. Alerta velutina, mima, é que iso é unha payasada, é unha parvada, non sei que temos. Escoita unha cousa, vais a ir este podcast, isto que estamos gravando agora, vais a ir antes que algún de alerta velutina ou non? Sí. Non, aí... Vai ir moito, non que ir, bueno, a ver, se che son sincero, temos 4 programas gravados, dunha hora cada un. Están gravados. Que pasa? Que somos uns inútis e gravámoslos mal. Entón, nos puxemos lejanas ao principio, pero logo dixemos, va, é que sempre nos sai mal todo. Entón, agora estamos artellando a ver se este domingo por fin conseguimos gravar, porque estamos... Pero, Marcos, aceptasme un consello? Sí, por todos os que queres, bueno. Cando fagas algo, aínda que lleves as farrios, aínda que lleves as erros, publícao e corrixe eses erros no seguinte. Xa, pero é que non... É que a xente, cando entre, sabes, porque se ti te vas agora mesmo, un youtuber, quen sexa, colle... Joder, é que non sei. Sí, sí, os primeiros vídeos de todo o mundo... Colle son... os primeiros vídeos de todo o mundo, de calquera que se che veña á cabeza, colle o primeiro vídeo e pos o último. Casey Neistat. Vamos ir ao Deus, o Deus do blogging, vale? Vaite o primeiro vídeo que ten Casey Neistat e vaite o último. Vas a ver unha melloría brutal. Claro. Entón, claro, nós como creadores tendemos moitas veces, e isto dicía o moito, eu escoitei o Jaime Altozano, o que fai o pianista este que fai, ben, pois este dicía que era unha enfermidade do creador, ¿no? Esa busca da perfección constante que nos impide moitas veces publicar merda. E el dicía que era mellor publicar algo que estuvera mal, anotar os erros que tiñase algo e corrixilos no seguinte. E se non das corrixido todos, polo menos corrixir un. O seguinte, corrixir outro. E así vas mellorando e a xente ve a melloría. Pasou a min con estes directos. Os primeiros dous directos, non guión, non... íbamos divagando dun tema a outro, sabes? Eu estaba escoitando e decía, buá, tío. Sin embargo... A sonrisa na miña cara sae cando entrevisto a Fede Pérez, porque xa levaba preguntas anotadas, cando entrevisto a María Vázquez, porque xa levaba unhas preguntas anotadas da hostia, case 2 horas con Lucía Veiga, que me cundiron moitísimo, que teño unha sonrisa de orella a orella cada vez que poño o vídeo, entón, notas esa melloría, notala ti incluso, e anímate a hora de... Vas máis solto. Sí, sí, aparte vai un pouco na filosofía do shitposting que levamos nós, non? De calquera tontería, calquera parvada serve, que o que levamos en Twitter. Pero ao final, como que nos fixemos un pouco autoparódicos e decidimos en boa medida, ese sigue sendo un podcast sin podcast. Quer decir, ese somos o primeiro podcast sin podcast. Pues tamén, estaría ben. Oye, entón, exploramos un pouco iso e vai indo. De feito, é curioso.
Indo onte, entón, estou tendo a sorte, ganamos 25 seguidores pola cara e dixen, bueno, pues ni tan mal, oye, mira. Digo, estou tendo a sorte entón de entrevistar o primeiro podcast sin podcast. Porque así, efectivamente. Podo dicir que o meu primeiro proxecto de podcast non me levou traballo ningún de locutalo. Cero. Ni montaxe ni nada. Pero bueno, é máis ben como crecendo unha marca, sabes? Unha marca que non ofrece nada aparte da marca. Entón, bueno, é algo interesante. Hai pai para estudiar. Digo, cantas aplicacións destas saían de Gold Application? E era somente un fondo dourado que facía como a forma dun lingote e valía unha pasta e a peña compraba para levar ese fondo no móvil, sabes? Que diste? Pa que? Pues sí, non é igual, nos non aportamos nada. Aportamos, bueno, pues tal, estamos aí como quen ten, sabes, un sillón aí ao lado nunha esquina do salón, cando queres, pues sentaste e xa está. Pero ide sacar algún capítulo en algún momento. Claro, é que nós temos unha presión enorme, porque agora, como dixamos, non vamos dicir hype, porque non se pode ter hype por algo tan penoso, pero sí como expectación. Como expectación. Agora temos moita presión, porque empezou a seguirnos Rubén Cela. É que quedei meu plan o do bloque, o candidato... Claro, dixo, monta, temos eu flipei, que... que me empezou a seguir outro día o bloque de non sei onde, que dixen eu. Non, sí. Claro, pero nos en alerta, claro, seguimos un montón de xente moi, moi, moi tocha, moi importante. Entón, dicimos, jova, é que agora ata me dá vergonza, sabes? Sacar algo é que estea moi mal. Que estea moi mal. Pásache o mesmo camín, dache ese subidón cando ves alguén coñecido que de repente empeza a seguir algunha das túas redes e dices... Sí. Eu, a mí pásame moito en Twitter, por exemplo, que eu autocensúrome moitísimo. Porque tiña antes, bueno, eu se son como son no humor, que teño un humor moi moi forte, bueno, leo a pardísima sempre todos os días, pero que eu teño sin exagerar, se che enseño a bandexa que teño de borradores en Twitter, non acabamos. É dicir, teño unha cantidad de chivos que teño que facer scroll de chivos que nunca puxen, pero jardos aí dicindo, mira, para ser consciente, algún día. Algún día, tiña algúns que son do 2017, 2018 e tal, guardados, porque, para recordar que pasou ese día. Ah, mira, dixen esta, iba a dicir esta burrada e non o dixen que ben fixen. Bueno, pero non o digo como algo malo, é un pouco máis de cabeza, tino, intentar, sabes a quen te estás dirixindo e non liala moi parda. Ainda así, de vez en cando tamén a lío, sei que teño xente que non lle gusta que poi, pero bueno, como a todo mundo. Como futuro xornalista, cal sería o teu traballo soñado? O meu traballo xone, se te digo en serio, actor de dobraxe, nada de xornalista. Actor de dobraxe. Sí. Eu dicía outro día con meus pais, se a mí me ofreces agora un traballo de comunicación ou de xornalismo de por 3.000 euros, 4.000 euros o mes, e un de actor de dobraxe por 1.000, 1.100 pavos, para ir vivindo, collo de dobraxe. Non teño aspiración de gañar cartos, non quero gañar cartos, é dicir... A ver, molaría moito máis sentirse pleno. No, eu estou descubríndome estes días como aquel rapaz. Refírome, estou redescubrindo a aquel neno de 14, 15 anos que tiña o seu flamante casete de doble pletina e facía grabacións da radio, entre medias metía lleo as locución, sabes? E agora vamos a escuchar tal... Porque eu era castelán falante ata hai 3 anos. Sí. Estoume redescubrindo niso, no? Co Audacity, que empecéi o domingo pasado, pois a darlle un pouquiño a Audacity, a editar os audios, a poñerlles un pouquiño máis de graves, quitarlle o ruido, sabes? Jo, tío, é que a mí molame moito iso, macho. É moi bonito, sí. A mí o tema da audio e comunicar en xeral, por iso un pouco xornalismo, polo tema de comunicar, máis que polo xornalismo en sí, que bueno, que a profesión con brancos e negros, pero máis que iso é o que dís, sentirte en pleno. Entón, aínda que non teñas, por así dicilo, pois, que sei, unha gran cantidad de diñeiro, grandes contactos, unha gran influencia, a mí dame igual. A mí dame igual que ninguén me coñeza. A mí dame igual que non gañe 3.000 euros o mes ou 2.000 euros o mes, ou que non pode... É dicir, non teño vicios, tampouco, non son unha persoa que consuma... O sea, non gasto moito, son moi aforrador. Entón, eu conter algo que diga, isto non é traballo, que é sempre traballo, pero... Sí, sempre traballo, pero si parece que si... Llévalo de forma. Claro, si che debuxa unha sonrisa na boca cada vez que entras pola emisora ou por donde entres, non? E vas cunha sonrisa e vas dicindo, Dios, que ben, outro día máis. Iso é a hostia. Iso pasoume fai uns meses, poucos meses, antes do estado de alarma, xusto, unha semana antes, fun ao estudo este de 6:30 en Santiago, onde fan as dobraxes míticas, onde dobraron Transformers, onde dobraron, creo que lembrar, Cars,
en Galicia, es Lobotobrouse, onde se dobran moitas telenovelas que van a Divinity en castelán, ollo. Estou che dicindo, dobrase en castelán, son galego, que dobra moita serie a TVG. E cheguei ali porque un veciño meu é director de dobraxe ali, non? É un señor, Santiago Salorio, boísimo. Convidoume a ver, a sentarme ali e ver como traballaban. Era tal cual. Chegaban ali e dicía, que isto non é traballo. É que non era traballo. A xente, o clima, o ambiente, notabas paixón. É que unha cousa, é magia. É como a magia. Debo dicir que hai paixón, pero, sen embargo, hai unha crítica grande ao mal pagados que están e ao mal considerados que están os actores de dobraxe. Totalmente. Quer dicir, eso, claro, é que é iso que me gusta. É que, pese a todo, aí están, con sorriso e facendo o seu traballo. Unha cousa que me maspilla. Voltamos outra vez a ese fenómeno underdog, non? Sí, exactamente. Ese fenómeno de estamos mal pagados, pero gustanos tanto o que facemos que o facemos igual. Claro, que te sientes un pouco... É que nós tamén, como consumidores, tamén, unha vez que eres consciente da súa realidade, empatizas. A mí, como me gusta moito especialmente, empatizo o doble, porque me gusta. Pero sí, é unha injustiza. Sobre todo porque se aproveita moito de que en Galicia, pois, as condicións son máis baratas que en Madrid, entón, desvía moita producción por aí e tal. É un mundo moi hermético, oi, o mundo do Brasil moi hermético, moi pechado, ten un sistema moi... por castas, como que en di, familiares, ten movidas moi turbias. Pero que en sí, a dobraxe en sí, é precioso a cuestión. Critícase moito, pero ten moitas cousas moi bonitas. E artísticamente, para min, maravilloso. É dicir, fascíname ver as virguerías que fai a xente con... Bueno, é que eu podía estar falando disto seguido, non quero liar. Debo dicir que estamos a 26 de maio, porque isto pode non escoitar a xente, escoitalo ou velo en calquera momento. Hoxe 26 de maio contactoume unha das rapazas que está xerando o que será, o que está sendo xa levan tres capítulos da nova radio de San Sadurniño do meu concello, e chamoume por si lles quería meter unha sección na radio San Sadurniño. Xuroche que me aplaudían más orellas. Ah, que guai, da boa. E nada, entón eu obviamente dixenlle que sí. Outra cousa máis, a ver calcerro para poder abrir esta, porque si un problema estou tendo estes días é que, e dicía yo a Eva, dicía yo a Eva Patiño, dicía yo a miña muller, dicía yo a todo o mundo que me pregunta, digo, é que teño un problema, é que non sei parar. Esa conversa tímena con miña moza fai unha semana, decir, non sei dicir non, cada propoñen cousas que me parecen guais, veña, adiante, a tope. Claro, despois veste que a min pásame moito, non? Propuxeronme outro día, es que che parece si eu gravo e ti me editas o contido, e digo eu, vale, okay, que che parece claro. Si tal e cual, digo eu, adiante. E claro, logo vas vendo que o que ti te programache, ¿no? Como vou facer isto cada tal día, vou facer isto tal, tes que ilo cortando porque que non claro. Che chega o tempo. Aparte, eu son moi diso e teño o que é o peor defecto, que dous defectos, ser procrastinador e ser desorganizadísimo. Bueno, son moi desorganizado, moi desorganizado. E iso é o peor que che pode pasar, é cando queres facer moitas cousas. Pero, bueno... Hai vídeos que... Sabes que eu fixen unha curta coa miña cadela, se titula... E logo esa curta presentei na Ocean Final Lab e publicaron a eles no seu YouTube, non? E eu no meu YouTube publiquei o Así se fixo trae, non? Pois tiña un montón de cousas, de storyboards, de todo o que fun preparando para facer a curta, e como non as atopei no momento que estaba facendo o vídeo, non van no vídeo. E fastidiame un montón, pero é que tiña as en caixas, tal, non sei que, viñeron dalá, agora estaban nunha caixa aquí, e fun as atopando estes días de confinamento, que fun ordeando e fun facendo cousas, atopaba as cousas e dicía eu, pum, foto, e colgaba en algún lado, sabes, en plan... Pois isto foi tamén outra cousa que fixen que, claro, non apareceu no seu momento. E diste, aí vamos o rollo, no, de tamén de publicar merda, no, de dicir, pois non teño todo o que quería ter, pero vou no publicar igual, porque xa farei máis adiante algo co que atope ou co que tal, no? E pásame moito cos vídeos, tío, porque os teño aquí e alá e flipo a veces para topar algún vídeo e deixo de editar alguna cousa porque non teño o vídeo central para editar esa cousa. Pásame un huevo iso. Pasa. Eu, a mí pásame, por exemplo, eu as dobraxes edito as todas no móvil,
coa aplicación esta de Matlib, pero agora estou no deixando, estou usando InShot. Entón, descargo os vídeos por aí, eu monto xa as minhas cousas con sonido. O que diste, un pouco de ir montando as tías, túas cousiñas, que é máis bonito, máis artesán. E collo, onte dicindo, ostras, levo moito sen subir cousas a cousas, pero moito tempo sen subir cousas a cousas de Gabri. Por que non me chamaba? Non tiña ideas ou non tiña gañas ou tal. E dice, vou subir algo. Entro na aplicación de InShot, e teño 87 proxectos abertos aí. Sin rematar, aí abertos. E vou revisar, e teño un vídeo de 8 minutos que tiña empezado de fai como 2 ou 3 meses sin rematar, e se mostrar este vídeo, empezo a verlo, e eu, joder, macho. E empezo a ver outros proxectos, empezo a mirar vídeos, e dir, por que non acabo estas cousas? Por o que dicías antes, falta de organización, de planificación, de motivación, porque estás moi entusiasmado con unha cousa no momento, e dices, a mellor idea da historia, isto vai no petar. E de repente, tampouco tan bo, pasas dela, e ata que atopas un mes despois, e dices, pues, aí está. Non é o mellor do mundo. Se xera procrastinase, o sea, procrastinamos intentando producir, que é, pues mira, pues teña este vídeo tal, e pum, e velo enteiro, 8 minutos. E este, pum, 7 minutos, outro vídeo, pum, 6 minutos. E ao final estás vendo os teus vídeos, sin acabar, estálos sí, vendo un a un, en vez de poñerte a acabar el pum. Este, bueno, xa está, veña. Outra cousa. Pues listo. Sí, hasta luego, Maricar. Pero bueno, eu a verdade nunca tampouco tiven esa inquietude principal, voume facer creador de algo ou facer algo tal, sabes, en plan, vou subindo cousas porque me apetece, pero non creo contido, non son creador de contido ni nada diso. Pero molaríame, que pasa, que son conscientes de mis limitacións. A ver, dende o momento que ti xeras algo e o colgas en rede, eres creador de contido. Non creo que haxa que ter nin non vamos a ser como algún youtubeiro que anda por aí dicindo que non, que se non faz cousas de calidade, non vale. Si eu para publicar como escoitei nunha entrevista, non, un youtubeiro en concreto que dixo que, home, que eu para publicar merda non publico. Pois eu son máis da idea de que aínda que non sexa un contido brillante, prefiro máis a regularidade que a calidade. Sabes, a calidade nun vídeo solo para min dime menos que a calidade media ou baixa en moitos vídeos, non? Porque ao final o que estás é xerando contido. Estrelas dun día e moitas. A clave está perseverando e dándolle chamanlle, na música chamanlle os One Hit Wonder, non? Os One Justo. Hit Wonder hai uns cantos, sí. Sí, bueno, Gabri, pois ímolo deixar aquí porque levamos unha hora e un minuto. Levamos bastante, sí. Unha hora de grabación. Entón, darche as gracias por... perdón, vamos a cortar aquí. Darche as grazas por pasar pola Lobeira, por estar este ratiño aquí parolando. Deixamos moitas perlas para Marcos Maceiras. Entrevistei no defeito, fai pouquinho. Pois eu teño que facerlle... o martes que ven, témolo por aquí. Eso, grazas por estar aquí. E a todos os que chegastes ata aquí, grazas por vernos, vémonos noutra e apertas.